A Policía Local da Illa de Arousa conta dende hoxe cun novo vehículo. O Concello, a través dunha subvención do Fondo de Compensación Ambiental da Xunta de Galicia, adquiriu unha moto para o seu corpo de policía. O ciclomotor tivo un custo de 12.300 euros. Valeu 12.331 euros. Dese fondo de compensación ambiental veu casi 80% e o 20% puxo o Concello. A moto é unha Yamaha Tracer 700. Sí, o modelo é unha Yamaha, unha Tracer 700, é de 700, é unha cilindrada de 700, ten sobre 75 cabalos, é unha moto moi lixeira, parece que é moi potente, pero bueno, é potente, pero é moi lixeira, moi ergonómica, e nada, para o uso que se lle vai dar é bastante manexable as circunstancias da Arousa. A Policía Local da illa, polo de agora, só contaba cun coche. Esta moto permitirá aos axentes cubrir máis terreo e chegar ás zonas máis rurais do municipio. Máis que nada con este moto que podemos agora é ter máis controlado o que é a zona máis rural do pobo, o que é Carreirón, o que é Monte Palmeira, e témolo, bueno, ahora mesmo o coche non chega onde chega, e as pistas no medio dos montes é moito máis controlable, o algún vertido en controlado que se faga ou calquera outro tipo de control de incendios, é moito máis práctica para iso, sobre todo para o control do medio rural da illa. O Corpo de Policía da illa está formado polo oficial xefe, un axente e un auxiliar. O plantel vese ampliado no verán con 2 auxiliares máis ante a gran cantidade de visitantes que recibe a vila. A nova adquisición permitirá aos axentes desdobrar os equipos e así poder velar pola seguridade do concello.